Hola, muy buenos días a todos. Hoy contamos con el jefe de Servicio de Vigilancia Epidemiológica de la Dirección General y que es, como ya le conocéis, que es Suso Prego Domínguez, y que lo que nos va a contar hoy es esta experiencia que pilotamos este mismo año de las redes, de la red de farmacias centinelas, con el objetivo de realizar la vigilancia de las infecciones respiratorias agudas. Os adelanto que este piloto con toda probabilidad se extenderá en la próxima temporada y que además ya no solamente nos vamos a limitar a las infecciones respiratorias, sino que vamos a intentar montar una red de farmacias en las que, bueno, que sean de salud pública y en las que se realice otra serie de actividades. Y sin más dilación, le doy las gracias a Suso por haber aceptado contarnos esta línea estratégica que tenemos en la Dirección General, y cuando quieras, Suso, 15 minutos. Muy bien. Bueno, dices un poco de spoiler, hay que decir, pero vale, vamos allá. Bueno, para empezar a explicar esta vigilancia, vamos a empezar con una pequeña introducción para hablar un pouco de a vigilancia dos virus respiratorios e por que se fai e dos tipos de vigilancia para entender como funciona esta red e que tipo de vigilancia se pretende facer. Antes da pandemia de COVID-19, a vigilancia dos virus respiratorios fundamentalmente consistía na vigilancia da gripe. De feito, aquí vemos unha gráfica que é do Vega da campaña do 19-20, a última prepandémica, onde vemos as típicas ondas de gripe dunha duración de unhas 10, 12 semanas, que solían empezar por sobre diciembre, semana 50, 52, e que unha vez que sucedeu a pandemia, pues cambiaron en gran medida, como vamos a ver, e ademais, pero que ademais a pandemia evidenciou algunhas áreas de mellora importantes que debían aplicarse á vigilancia dos virus respiratorios, sobre todo no referente á preparación e resposta, e tamén a capacidade de diagnóstico, como se comprobou co COVID, e o tempo que tardou en darse conta de que estaba circulando e da importancia que tiña. Así, a partir da pandemia, ampliouse a vigilancia do virus respiratorio, dous un impulso moi importante a través do Pacto de Zaragoza e outra decisión de saúde pública, e, por exemplo, aquí á dereita, temos unha das gráficas publicadas nun dos últimos informes de infeccións respiratorias agudas da Consellería, onde podemos ver que xa se vigilan a través de vigilancia sindrómica todas as infeccións respiratorias, tamén especificamente a gripe, o COVID e tamén o VRS, ainda que non sale nesta gráfica en concreto, tamén se está vigilando, e ademais é unha rede que ainda continúa medrando e evolucionando e que espera poder abarcar máis tipos de virus respiratorios no futuro. Ademais, como xa dixen antes, a pandemia trouxe un cambio no patrón estacional e no patrón epidemiolóxico dos virus respiratorios. Como se pode comprobar, por exemplo, na gráfica da esquerda, empezaron a aparecer circulacións de virus respiratorios durante o verán, como pasou aquí co COVID, na temporada pasada, e como pasou en temporadas anteriores, tamén en temporada veraniega, pero que, ademais, na temporada estacional típica da gripe, isto tamén cambiou. Por exemplo, aquí na 22-23 vemos como a onda de gripe empezou na semana 40, é dicir, prácticamente no que antes se consideraba o inicio da tempada, que na temporada 23-24 tamén empezou moi pronto, e na 24, na actual 24-25, empezou máis ou menos no tempo no que solía comenzar, pero como vemos a duración foi moito máis longa. É dicir, o patrón epidemiolóxico cambiou sensiblemente despois da pandemia e de momento non hai signos de que se vai a corrixir, en que parece que vai collendo outro tipo de evolución. Por lo tanto, hoxe en día faz unha vigilancia continua. E por que é importante facer esta vigilancia? Bueno, aquí había unha serie de animacións que vou intentar explicar. Fundamentalmente, o risco da saúde pública dos virus respiratorios, como xa todos temos en mente a partir do COVID-19, do bombardeo de noticias que houve sobre el, son a gran morbilidade e a mortalidade que causan, o absentismo laboral e escolar, todos os que temos fillos, que alguna vez tuvemos que quedarnos en casa por a gripe, sabemos que isto é un punto importante dos virus respiratorios, pero sobre todo, se hai algo que impacta todos os anos, impacta a nivel de noticias, e que aí vai superpostas, pero podría poñer como 20 ou 30 máis solo deste ano, é o aumento da carga asistencial que provoca. Sempre hai noticias máis ou menos alarmistas, máis ou menos intensas sobre o moito que está impactando nas urxencias, na primaria, nos ingresos, etc. Por lo tanto, é importante levar a cabo unha vigilancia destes virus, e se está facendo de maneira continua. Pero se atendemos aos tipos de vigilancia epidemiolóxica, como evolucionaron desde a introducción dos registros automáticos, podemos ver que houve tamén un gran cambio neste aspecto. Tradicionalmente, como vemos nesta gráfica, isto pertenece a un libro sobre vigilancia epidemiolóxica moi interesante, que se queredes podo deixar o enlace para os que teñan interés en revisalo. A vigilancia tradicional, cando non existían registros electrónicos, considerados ou ben pasiva ou ben activa. A vigilancia pasiva consistía, pues, que os médicos declaraban as enfermedades de declaración obligatoria,
Vigilancia epidemiolóxica recollía esas declaracións e as analizaba. E a activa consistía en que a saúde pública levaba a cabo unha investigación adicional, por exemplo, en crisis epidemiolóxicas ou en seguimento de casos. Pero a partir da xeneralización do uso dos registros electrónicos pasouse a realizar unha vigilancia que se considera máis de tipo reactivo ou proactivo. Cal é a diferencia? A reactiva o que busca é recoller datos de interese sobre algunha enfermedade, por exemplo, as infeccións respiratorias serían as consultas por determinados códigos, CIE-10, que corresponden con gripe, con infección de vías altas, etc., o máis cercano posible no tempo á ocurrencia. É dicir, por exemplo, neste caso, o que te pongo aquí de exemplo sería monitorizar as consultas de urxencias. E a proactiva vai un paso máis alá. O que fai é xuntar diferentes tipos de registros e a partir deses tipos deses diferentes registros intentar predecir ou avanzar como vai evolucionar esta enfermedade en concreto. Vale? En canto ás fontes de datos que manexan, a vigilancia activa, a vigilancia tradicional sería a vigilancia basada en indicadores, esta que vemos aquí. Esta gráfica corresponde á importancia de cada tipo de vigilancia nunha enfermedade de tipo estacional, como son os virus respiratorios. Sería unha vigilancia que se corresponde, por exemplo, que facemos cos ingresos con gripe confirmada, onde hai unha propia diagnóstica específica destes virus. A vigilancia sindrómica, que é a vigilancia que sería a vigilancia reactiva ou proactiva, basada en registros electrónicos, por exemplo, as consultas, pero tamén vemos que é de moita importancia nunha enfermedade de tipo estacional a vigilancia predictiva, que neste caso se está referindo máis ben aos modelos matemáticos de transmisión de epidemias, tamén pode ter en conta a conxunción de diferentes registros, que é o que intentamos con esta rede Sentinel. Por lo tanto, o objetivo desta rede Sentinel sería realizar unha vigilancia proactiva dos virus que nos permitirá anticipar a evolución da onda epidémica, tanto estacional como fora da estación, ao longo de todo o ano. E, ademais, apoiar e contrastar a vigilancia epidemiolóxica establecida, é dicir, ver se todos os datos ou todas as tendencias van na mesma dirección ou hai datos contradictorios e debemos pensar que algo non estamos recollendo ben. Para iso, o primeiro que se fixo foi falar cos colexios oficiais farmacéuticos das 4 provincias e se les plantexou a posibilidade de que, a través dos seus registros informáticos de dispensación do que se chaman especialidades farmacéuticas publicitarias, é dicir, o que en inglés son os off the counter, aquelas especialidades que non están sujetas a receta, por tanto non requiren que pasen polo médico, e ver se con eso poderíamos monitorizar un pouco a evolución dos virus respiratorios. E para iso pensamos, por un lado, nos antigripais, que se saben coller os primeiros síntomas, moitas veces antes de poder ter unha consulta no médico, e os test de antíxenos, que se popularizaron moito dende a pandemia, que ademais hoxe en día non só diagnostican o COVID, senón que tamén diagnostican a gripe, incluso co tipo AV, o virus respiratorio sincitial, e como vemos aquí, incluso, tamén adenovirus e outro virus respiratorio. Nun primeiro momento, fixemos unha pequena monitorización con 5 farmacias por provincia para ver se os datos que nos proporcionaban se axustaban un pouco á serie histórica, e o que se fixo despois foi establecer unha rede de 30 farmacias na provincia da Coruña, 10 en Lugo, 20 en Pontevedra e 10 en Ourense, así que podemos ver situadas neste mapa. E a través desta rede de farmacias se nos enviaría semanalmente o número dos 5 especialidades farmacéuticas publicitarias antigripais máis dispensadas por farmacia, é dicir, non sempre son as mismas, depende de cada farmacia que dispensen máis, e o número de test de antíxenos dispensados totais. Comenzouse a pilotaxe desta rede e, ademais, se fixo un convenio para manter a rede no tempo que se firmou o 8 de xaneiro do presente ano, que saliu en varios medios, en concreto da propia Consellería, pero esta noticia replicouse en moitos medios de comunicación. E ben, cales foron os resultados que obtivemos? Que isto supoño que é o que a todos nos interesa neste momento. Como xa dixemos, nun primeiro momento fixemos unha pequena pilotaxe con 5 farmacias por provincia, é dicir, moi poucos datos, e fixemos unha pilotaxe sobre as gráficas que queríamos mostrar no informe, que neste caso serían as consultas por infeccións respiratorias agudas e os ingresos por gripe, con gripe confirmada. E, como podemos ver aquí, o gráfico de barras serían as consultas por gripe ou os ingresos por gripe confirmada, a línea continua serían os antigripais e a línea discontinua as probas de antíxenos. Como podemos ver, que as gráficas de antigripais e antíxenos son así como un pouco histéricas, teñen un montón de saltos, de subidas, baixadas, porque os datos eran moi poucos e, por lo tanto... Que se cortou el audio. Teñen moita... Espérate. Segundo, por favor. A ver, prueba ahora, Susan. ¿Oís ahora? Parece que se cortou o audio, non sei se agora me estás escoitando. Escribís algo, por fin. Escoítase. Vale, genial, gracias.
Como vemos aquí, pois eso, en que as gráficas son un pouco nerviosas, pois axústanse bastante ben. De feito, como vemos nas consultas por iras, vemos que se axustaron ao pico estacional, pero tamén incluso no pico de COVID que houve aquí, tamén os test de antíxenos un pouco menos antigripais, porque o síndrome de COVID foi un pouco máis leve, sí que apareciu. E, en canto aos ingresos, pois vemos que captou medianamente ben os ingresos por gripe no período estacional. Por lo tanto, comenzamos a introducirlo a vigilancia a través da rede Sentinela na semana 51. Foi a primeira publicación na que apareceu publicada no formato que puxemos antes. Como vemos nesta, temos unha serie que tiñamos hasta ese momento, unha línea que chegou ao mínimo de dispensación na semana 48, 47, no, 48, 49, tanto para antíxenos como para antigripais, e que empezou a ascender na semana seguinte un poquinho antes de que empezara a ascender tamén as consultas de iras e as consultas por gripe nos hospitais. Os ingresos por gripe, perdón. Continuamos a vigilancia ao longo de toda a tempada e xa a final de tempada, esta gráfica corresponde á semana 20, que foi onde termina a tempada de gripe, podemos ver cal foi o resultado. E vemos que tanto as dispensacións de antíxenos como as dispensacións de antigripais anticiparon nunha semana o pico de consultas por infeccións respiratorias agudas. De feito, na semana que se alcanzou o pico de infeccións respiratorias agudas, as dispensacións xa estaban en claro descenso de ascendemento. E pasou igual un pouco cos ingresos por gripe, de que anticiparon 2 semanas antes o ascenso, como podemos ver aquí, o ascenso produciuse nesta semana, pero xa o ascenso de dispensacións comezou 2 semanas antes. O primeiro pico, ainda que non foi o pico final, senón que foi 8 semanas despois, captaron bastante ben unha semana antes tamén. E podemos ver, ademais, que ao final da tempada, que se produciu na semana, ao final da onda epidémica, perdón, que se produciu na semana 16, tamén se alcanzou o nivel basal de dispensación que observáramos previamente, é dicir, descenderon máis ou menos ao mesmo tempo. Ademais, para un informe que realizamos para resumir o plan de inverno, para ver un pouquiño ata que punto a gripe formaba parte desta onda, porque este ano a onda de gripe foi bastante atípica e queríamos ver se máis ou menos se asustaba todo. Fixemos unha comparación coa consulta só por gripe, en vez de consulta por todas as infeccións respiratorias agudas, e ainda así vemos porque en a que descenderon un pouco as consultas, porque aquí faltan todo o resto de infeccións respiratorias que non se están captando, vemos que a onda tanto de dispensación de antitérmicos, de antigripais como de test de antíxenos continúa axustándose bastante ben a evolución da onda por gripe e continúa a facer a mesma predicción do pico da onda gripal. Por lo tanto, este sistema parece funcionar, pero ten unhas certas limitacións que debemos ter en conta e que debemos considerar a hora de valorar os datos. Primeiro é a representatividade desta mostra. As farmacias, ao contrario que os centros de saúde, non teñen un cupo asignado, por lo tanto, non sabemos que poboación está acudindo esas farmacias. Podemos estimar que máis ou menos é representativa, pero non podemos valorar igual que nos datos sindrómicos onde sabemos que cupo atende cada médico, por exemplo. Ademais, temos que ter en conta que se poden producir no tempo cambios nas tendencias do mercado, é dicir, pode haber deixarse de vender os antíxenos, ou poden deixar de ser tan populares, ou poden cambiar as especialidades farmacéuticas máis vendidas. Por lo tanto, requiere unha monitorización continua de como están evolucionando estas ventas e que especialidades nos resultarían de máis interese. Ademais, son de baixa especificidade, é dicir, son moi sensibles, pero son moi pouco específicas. Non sabemos exactamente que lle está pasando a quen compra estas especialidades. Isto é típico de todas as vigilancias sindrómicas, non é necesariamente un problema. A ventaxe é que son moito máis cercanas no tempo a aparición do síndrome. E, ademais, carecemos dunha serie histórica, o cal sí que neste caso ten moita importancia, xa que estes datos que observamos aquí non sabemos se son, hasta certo punto, fruto do azar ou se van a replicar en outras ondas epidémicas. Por lo tanto, é importante manter a vigilancia no tempo e ver se efectivamente isto mantén un patrón que se pode considerar que se vai a repetir. Por lo tanto, as conclusións desta tempada serían que as dispensacións anticiparon o cumbre da onda epidémica nunha semana, o aumento de ingresos en 2 semanas, pero que, como se dixo Carmen, neste momento é necesario continuar con esta vigilancia tamén para corroborar estes resultados, ver se temos unha serie histórica que continúa afianzando o que observado. E, ademais, que unha vez que temos establecida, resulta de moito interese poder ampliar e diversificar esta rede, xa que é unha fonte de información que nos pode complementar a vigilancia de outras enfermedades, que poderían ser susceptibles de non utilizar a través das farmacias. E isto é todo. Como resumen, poñe esta noticia que saliu nun diario galego, cando se firmou o convenio que poñía que o pico de gripe se percibía 2 semanas antes. Bueno, no mucho. Pero aí. Moitas gracias. Pues nada, muchísimas gracias, Suso. Como os decía, os iremos comentando los avances que tengamos en cuanto a las redes centinelas
Y solamente recordaros que para el próximo martes contaremos con Nieves Domínguez González, que es una de nuestras médicas de atención primaria, que es la jefa de estudios de la unidad docente, además de atención familiar y comunitaria de la área sanitaria de La Coruña, y que Nieves nos va a comentar la controversia que hay con el cribado para el cáncer de pulmón. Os adelanto también que Nieves fue la persona que nos ayudó a pilotar el cribado de cáncer de pulmón en el Centro de Salud del Ventorrillo. O sea que yo creo que va a ser también muy interesante lo que nos cuente Nieves la próxima semana. Y sin más, desearos muy buena mañana y daros las gracias a todos nuevamente por vuestra asistencia. Así que, bueno, muy buenos días. Buenos días.